Bem-vindos e bem-vindas aos Encontros AIEG, esse programa que nós iniciamos desde o início da nossa gestão, da gestão da Diretiva Brasileira, que começou em abril do ano passado. A cada mês nós temos duas atividades que a gente intitulou de Encontros AIEG, que na verdade são convites a pesquisadores e pesquisadoras de galego para apresentar um pouquinho da sua pesquisa e que a gente comece a tecer esses laços antes mesmo do Congresso, que vai ter lugar aqui no Rio de Janeiro em 2027. Mais uma vez, bem-vindos e bem-vindas. Eu sou Tayane Gaspar, sou a secretária da associação, e hoje nós trazemos aqui a Noa Sobrino, uma pesquisadora no tema do entroido e dos papéis de gênero, e eu tenho o privilégio de estar apresentando não só essa atividade, mas mediando um pouco essa conversa, pensando que nós estamos captando um público bastante heterogêneo, mas pensando também nesse perfil do público brasileiro, que se interessa muito pelo tema do carnaval, afinal, somos brasileiros e é uma festa muito importante para nós, e pensar um pouco essas diferenças e essa personagem que a Noa vai nos apresentar. Bom, para começar, eu vou introduzir um pouquinho do currículo da Noa, mas ela já vai falar também, complementar um pouco essas informações. Ela é estudante de grau em Língua e Literatura Galegas, com minor em Estudos Lusófonos pela Universidade de Santiago de Compostela. Leva a cabo uma investigação socioantropológica sobre os papéis de gênero no carnaval, no entroido, desde 2021, e no ano de 2024 ela se profissionalizou no instituto que ela ainda está trabalhando, da rede Apeliqueira. Noa, seja bem-vinda aos Encontros AIEG, é um prazer tê-la conosco. E já deixo meus agradecimentos ao Ilga também, né, porque foi graças à divulgação deles que eu tive acesso à sua pesquisa. Eu acabei de voltar de uma estadia lá, então, só para agradecer esse trabalho incrível que eles têm feito de difundir as pesquisas que nós fazemos ali com eles e botar a gente em contato, né, como aconteceu conosco. Então, seja bem-vinda, eu vou te dar a palavra, vou ficar aqui e vou intervir fazendo algumas perguntinhas, pensando justamente nesse perfil do público brasileiro e talvez o que possa ser uma curiosidade. Mas também deixamos o convite para todos e todas que estamos assistindo ao vivo, de qualquer parte do mundo, para deixar um comentário na nossa rede de comentários do canal do YouTube ou mesmo no Instagram, que estamos de olho e podemos reproduzir essas perguntas. Bem-vinda. Obrigada por estar aquí convidada, para min é un orgullo enorme. Tamén, como dis, obrigado ao Instituto da Lingua Galega por esa difusión, por confiar en min e na pesquisa, e sobre todo porque eses, como dices ti, eses lazos que crean e que gracias a eles estou hoxe aquí. Pois como dis tamén, eu son Noa Sobrino, estou agora mesmo estudando na Universidade de Santiago de Compostela e ao mesmo tempo, dende os 15 anos, levo unha investigación particular sobre os estereotipos de xénero no entroido, concretamente no de Laza. Empecé un pouco con isto pola miña experiencia personal e pouco a pouco fui intentando profesionalizalo ata que me encontrei con Sabela Salgueiro, que me acolleu, que me madriñou e me ensinou o que sabe. Agora tamén con Desiree Álvarez, que leva a parte audiovisual, estamos tecendo esa rede, creando esa asociación a Peliqueira, centrándonos na divulgación, sobre todo, en charlas, encontros como estes, pero tamén para xente de Laza creamos redes sociales e así poder compartir un pouco desto, empezar a romper estes estereotipos que imos ir comentando aquí ao longo desta xornada. O estudo que veño a presentar está en marcha, como digo, non sabemos cando o imos acabar ou que evolución vai levar, porque é algo que facemos de momento sin presuposto, que facemos ao carón da vida que cada unha de nós ten. Gustaríanos pouco a pouco tamén ir incluindo máis xente, que non só queren nós, porque nin queremos nin podemos facelo solas. Entón, gustaríanos que isto chegase a máis xente, que esa xente viñese a nós e que quixese formar parte desta rede, desta asociación, de calquera das formas que vamos a ofrecer, tanto como colaboradores, como socios, como mesmo os integrantes da xunta directiva. Iremos comentando un pouco polas redes como se vai desenvolver este tema.
pero sí, gustaríanos tecer rede con moita xente, que isto incluya a moita xente e que dé voz tamén a moita xente, e tamén xerminar un pouco noutras partes do mundo, da Galiza, da Península, de Europa e de todos os continentes, porque algo que sí que vimos é que isto é transversal, entón que afecta a todas estas festividades máis tradicionais, máis arraigadas nas culturas, e que podemos colocalo estas teorías en todas estas cousas. Entón estaría moi ben que xerminase esta idea en xente que participa noutras festividades, noutras culturas e que se decidise tamén a levar a cabo este tipo de cousas, esta divulgación, esta investigación e darlle esta voz ás mulleres. Entón, como digo, está en marcha. De momento témolo intitulado como os estereotipos de xénero no Entroido de Laza. Vai ter unha estrutura que xa vamos concretando, a forma de recoller os datos, de momento, estáse baseando en entrevistas semi-estructuradas. O estudo vai a levar un enfoque cualitativo, esa recolección de datos vai ser con entrevistas semi-estructuradas porque nos queremos basear nos relatos de vida. O bo dos relatos de vida que nos ofrece unha experiencia subxectiva, unha experiencia que está contextualizada, e da que vamos a sacar moitísima información, estamos completamente seguras, xa imos notando cousas, porque fixemos unha primeira vaga de entrevistas este verán, gustaríanos este verán que ven facer outra, e pouco a pouco, pois, como digo, ir transcribindo, ir analizando no tempo que nos deixa o resto da nosa vida. Entón, bueno, vou comezar contextualizando un pouco este estudo, sobre todo por este público máis internacional. O Entroido de Laza é unha festividade que se enmarca dentro deste grupo de Entroido Carnaval, entón igual moita xente pregúntase qual é a diferencia entre Entroido e Carnaval. Ben, realmente, a simple vista, ningunha. Entroido sí que é unha palabra moi arraigada en Galiza, cas súas variantes, entroido, antroido, entrudio e demais. Isto, de feito, poderemos velo no novo volume que vai a publicar o Instituto da Lingua Galega, do Atlas Lingüístico. Vai a ser moi interesante, eu estou moi emocionada e seguro que a xente que lle interesa isto vai a ver con moito gusto esos mapas. Bueno, o que decía da palabra entroido e carnaval, etimolóxicamente veñen a significar o mismo, que é a entrada na Coresma. Entroido ven de introitos, entrada na Coresma, carnaval de carne en levare e demais teorías, pero veñen a significar o mismo. Entón, poderíamos partir da base de que significan o mismo, un período de rebelión antes da abstinencia da Coresma. Que pasa? Que isto, de momento, non encontrei ningún estudo que o sustentase, nin naide que falase de isto, pero eu teño unha teoría, creo bastante consistente, de que hoxe en día sí que a connotación das dúas palabras en Galiza é moi diferente. Entendo que a idea que tedes en Brasil do carnaval son plumas, disfraces, colores, música, esta samba, estas cousas que me parece tamén impresionante, encantaríame poder ver algunha vez. Pero aquí é moi diferente. Aquí relacionase moito máis ca terra, cos elementos máis naturais, co enxebre, digamos. Entón, lexos dese color, esas plumas, esa purpurina, esos bailes, encontrámonos o lume, a madeira, sobre todo a madeira é algo que está en prácticamente todos os traxes, en todas as máscaras. Encontrámonos ca palla, encontrámonos con roupa vella. Quero dicir, non é normal preparar un disfraz e preparar un traxe colorido sino sacar a roupa vella que tes na casa. Encontrámonos ca fariña, ca terra, cas formigas, cos animales. Os animales están moi presentes no Entroido galego, tanto nas máscaras, na representación das máscaras, como en personaxes que literalmente son osos ou cousas así. De feito, hai moitos libros, moitos estudos de Bouzabret e demais que falan de que estas máscaras e estes personaxes que temos no Entroido galego chamanlle casi personaxes animais. É unha amálgama entre un animal e unha persoa que colle características. Entón, na sociedade galega, hoxe en día estánse distanciando moito esos termos por iso mismo, porque chegou un momento no que este entroido en xebre estivo moi perseguido
é moi mal visto. Entón, incrementouse ou implantouse nas cidades, da man da clase urbana, da clase acomodada, un entroido pois moito máis parecido ao que vemos noutros lados, xa xente moi ben vestida, que coidaba, como dicen en moitas cartas e moitos convites que podemos ver, moitos menús incluso, destas festas de primavera ou bailes de salós que lle chamaban, podemos ver que din que non afectan o decoro e o bo gusto, porque se vía que o entroido que sí que afectaba eso, esta idea de transgresión, de incluso do transxénero, no? Porque ao final é moi común que as mulleres se vistan estereotípicamente de homes e aínda máis que os homes se vistan estereotípicamente de mulleres. Isto o Estado e a Igrexa non lle gustaba. Entón, estes bailes de primavera, estes bailes nos salós da clase acomodada non atentaban contra ese ideal do Estado franquista, sobre todo, e da Igrexa católica. Entón, nas cidades sí que chega a ver estas comparsas, estes bailes de disfraces, estas cousas, e sí que se ve agora como digo, que a sociedade no discurso xeral que está distanciando as dúas palabras. E relaciona entroido con esta parte máis enxebre da festividade e relaciona carnaval. Entón, imos ver moito polas redes sociales o discurso de entroido non é carnaval. Entón, creo que é algo moi interesante que se debería mirar, esta parte etimolóxica, como está hoxe no discurso social estas palabras, pero que quería deixar por aquí e por ese motivo eu vou a falar de entroido. Entón, unha cousa que me E queria preguntei te, eu... desculpa Sí, se eu te claro. interrompo, mas eu vou Non, non. tentar fazer uma participação aqui fazendo perguntas, né? Sí. Pensando no caráter do público, né, dos nossos alunos aqui da universidade, já que você comentou sobre as diferenças, né, entre esse introito mais do rural, que ainda está nessa conexão com a natureza, e em relação à cidade, que me parece um carnaval mais festivo, né, já pensando nas diferenças do uso da palavra, por que laça? Porque eu conheço, eu quero saber também o que te interessa, né, desse lugar da recolheita. Pensar o que significa recolheita hoje em dia para a cultura galega, ainda mais num ano tão especial que a gente tem essa homenagem às cantareiras chegando em maio, então as recolheitas elas vão ter um lugar de muito privilégio, né? É realmente muito oportuno a gente falar sobre isso. E te perguntar justamente porque a primeira vez que eu nunca estive no Entroido, na Galícia, então foi uma pena que eu quase coincidi com a festividade, mas não cheguei a ter essa oportunidade. Então, tudo que eu conheço sobre Entroido é através de um pesquisador também, né? E ele trabalha muito com uma outra região. Então, acho que seria interessante, já que você comentou sobre essa diferença entre o rural e o urbano, a gente tentar pensar por aí também um pouquinho. Pois, laza, basicamente porque me toca dunha forma personal, porque eu son peliqueira, e como digo, creo que isto que o podo facer porque o vivo desde dentro, moitas veces preguntáronme: "E por que non analizas en Maceda, en Verín ou noutras zonas nas que tamén hai este entroido?" E a resposta é que sinto que non debo facelo, porque non é o meu entroido, e non me sinto capacitada ou moralmente non vexo intrometerme e porme a falar de algo que non me toca. Entón, por eso tamén esta divulgación, para que nesas zonas sí que xermine esta idea e alguén que é autóctono dali e que o viviu desde sempre, que sí que poida analizalo, pero desde dentro, porque creo que estas cousas desde fora é moi difícil entendelas, é moi difícil entender o valor personal que poden chegar a ter. Entón, por eso se vai a centrar en Laza. Bueno, si, non, xa non me acordo o que estaba dicindo antes. Sí, que cal diría máis que me preguntei moito como diferenciamos esta idea de carnaval e de entroido, ou que elemento é o que une ese tipo de cousas, non? Porque vémolo como a simple vista moi diferente, pero logo, a hora da verdade, é verdad que se foi levando dun lado ao outro, hai moitas influencias de todas as partes do mundo en cada festividade máis concreta. Entonces, eu penso, e de feito defines así moitas veces, que o que une o entroido e o que podemos definir é que en todos hai a presencia dunha máscara. Por exemplo, en Laza temos o peliqueiro, en Verín temos o cigarrón, en Macedo o felo,
así podemos continuar enviando boteiro e demais. Creo que esa máscara o elemento de unión. Unha máscara que ademais está moi relacionada co mundo rural, é un pouco máis illado e por eso o vemos nas montañas, nas zonas de cordilleiras da Península Ibérica e demais. Tamén en Portugal hai máscaras deste tipo. É un entroido moi parecido ao noso, de feito, o de Portugal, da zona norte. Entón, neste contexto está o Entroido de Laza, que ten un calendario moi concreto. Non sei como é en Brasil, a verdad, pero polo menos aquí o Entroido guíase polo ciclo lunar. Entón, o Entroido sempre a segunda lúa nova do ano. Isto tamén nos conecta moito con este mundo máis astral e demais, co que ao final todos queremos chegar no Entroido, que parece que nos sentimos conectados con un máis alá. Eso, temos un calendario con diferentes actividades, dende folións ata botamos formiga, botamos fariñas, lanzamos trapos con terra. Bueno, é moi interesante e desencontrar un montón de fotos documentales e demais, e animo a calquera persoa que teña interés de verdad en conocer isto, conocer esta cultura e esta tradición, que é algo penso eu, e polo que me di a xente que ven de fora, que é algo único de vivir. O de Laza, máis concretamente, é algo que se conservou moito, comparándoyo tamén con outros entroidos colindantes de outras zonas, sí que se ve que houve unha conservación moi forte, moi arraigada. Tamén teño algunha teoría sobre isto, tampouco encontrei nada ao respecto, bueno, comentaremoslo máis adiante, pero é moi interesante, entón, ides encontrar ese carácter moi exebre no Entroido de Laza. Bueno, como digo, temos moitas actividades. Esta investigación vai a recoller sobre todo o que é o papel das mulleres como peliqueiras, porque, bueno, naceu, como dixen, dunha experiencia personal. Eu empecé a pôr o peliqueiro con 9 anos, tiña un grupo de amigas grande, de rapazas máis ou menos da miña idade tamén cativas, que poñan o peliqueiro e pouco a pouco íbamos a ser menos. Un ano deixaba de polo unha, o ano seguinte a outra, ata que chegou un momento neses 14, 15 anos que prácticamente non había ninguna rapaza máis ou menos da miña idade adolescente que puxera o peliqueiro. E ademais é un momento no que comezas a desenvolverte físicamente, empezas a toparte con este mundo máis masculino e empeza este tipo de preguntas. Bueno, eu sentín que non tiña moitas referentes as que facer esas preguntas, moitas rapazas cas que digo na miña situación, cas que compartir esta experiencia e estas inquietudes, e foi a partir de aí que empecé a facerme este tipo de preguntas. Estáme dando moita rabia non ter ahora mesmo fotos para acompañar isto, porque entendo que como dis, para o público brasileiro vai ser difícil imaginar este tipo de cousas, pero intentarei facelo da mellor forma posible e se alguén ten algunha pregunta ou algunha inquietude, por favor, que o deixe, que estarei encantada de contestar e aclarar calquera cousa que, ao final, na miña mente teño todo moi claro, moi interiorizado, pero a hora de explicarlo ao resto de persoas complícase bastante, a verdade. Bueno, que é o peliqueiro? Bueno, é difícil definir que é o peliqueiro porque sempre te leva a un plano máis sentimental e espiritual. Intentando facer dunha forma un pouco antropolóxica, é unha máscara, unha figura, que é a figura principal do Entroido de Laza, compónse dunha careta ou carauta formada por unha cara de madeira que leva unha lata con algún animal ou motivo astral pintado xa a elección da persoa. Vai tamén con peles pola parte de atrás e de traxe leva un traxe moi parecido aos militares, cunha chaqueta tipo torero tamén, con ombreiras, con galóns, con cintas de ouro, e leva un pantalón que é unha das partes máis complexas de realizar do peliqueiro, que está composto por pompóns, que se fan únicamente a mao, entre 250 e 300 pompóns con pantalón, xa tamén un pouco a gusto persoal. Tamén con ganchillo, con las, que é un traxe que está completamente feito a man.
A parte diso, leva unha serie de complementos, unha camisa, tirantes, gravata, leva unha pañoleta, que tamén é un elemento importante e moi característico que a xente tamén escolle de forma personal, e a maioría teñen moito significado. Vamos a ver moito pañoletas que remiten a antepasados, a persoas que igual xa non están dentro desa familia, a nomes, apodos familiares e demais. E tamén nos leva un pouco aos gustos personales de cada peliqueiro, porque é certo que cando ti vistes o peliqueiro te distancias da túa persoa e estás interpretando un personaxe, pero sempre lle metes un punto personal, non? Entonces, o dibuixo da careta escóllelo, igual é un animal que te represente, ou que che guste por algún motivo, ou incluso un animal que representa a túa familia. Por exemplo, a familia dos mosquito, pois leva pintado un mosquito, e demais. E cos complementos pasa o mesmo, a pañoleta é o máis vistoso, pero tamén como se escolles ti, pois vas notando como a xente escolle o que lle gusta, as cores que lle gustan, ou tamén as formas que lle gustan, non sei. Levamos tamén medias, entre unha e dúas medias, tamén depende do gusto, e uns zapatos de traxe e unhas ligas. Entón, isto é o que se compón o peliqueiro. De verdade, perdón por non ter fotos, non o pensei, a verdade. E bueno, como digo, é un traxe feito a mao, que en teoría poderían pôr tanto homes como mulleres, porque, como digo, distanciaste deste personaxe e o que ti interpretas realmente non ten xénero. Esta é unha das preguntas que fixemos nestas entrevistas, que xénero ten o peliqueiro? Porque tamén o preguntar que o peliqueiro, dunha forma deixando de lado xa a definición un pouco antropolóxica, que o peliqueiro, pa xente de Laza, dirá vos que é todo. É a cousa máis grande que teñen, sitúano nun plano superior ao humano, é comparable a un deus, a devoción polo peliqueiro, e máis en extensión a devoción polo entroido, é equiparable a unha relixión, é o que move a vida das persoas que o viven, non só en Laza, tamén os demais entroidos rurais. Ese é o personaxe principal, que, como digo, que é todo. Entón, centrámonos no papel das mulleres, porque históricamente hai poucas. De feito, podemos decir que as primeiras mulleres peliqueiras as encontramos nos anos 60 deste mesmo século, o sea, hai nada, hai menos de 100 anos. Perdón. Entón eu empecé a preguntar un pouco por qué. Por que había tan poucas peliqueiras e, sobre todo, que agora que se ve moito este patrón, estas tendencias, por que hai moitas peliqueiras nenas que poñen o traxe, pero que chegan un momento da súa adolescencia que deixan de polo. Temos respostas de todo tipo, evidentemente, además das que espero que sigamos recollendo, porque nos gustaría que isto fose a máis, pero se hai respostas de todo tipo, é certo, é difícil encontrar unha resposta homoxénea, sobre todo por esta subxectividade, por centrarnos en relatos de vida. Ao final, cada un e cada unha ten unha experiencia completamente diferente, o contexto é completamente diferente, a familia, as amistades, onde vive, calquera cousa pode influir neste tipo de decisións, incluso a situación económica da familia, porque facer un traxe deste tipo é moi caro, pode ascender aos 2.500 euros, polo menos. Entón, como digo, non temos unha resposta homoxénea e non creemos que a vayamos a ter, pero si podemos encontrar tendencias e patróns emerxentes, que, como digo, é que hai moitas nenas peliqueiras hoxe en día que, cando chegan ao momento da adolescencia, deixan de pôr o peliqueiro e adultas ímonos encontrar a moi poucas peliqueiras. Isto agora, no momento sincrónico de agora, do 2000, bueno, deste siglo, basicamente. Pero que pasaba antes? Está por ver tamén, pero a tendencia que encontramos é que hai unha serie de xustificacións, digamos, pola que non había moitas mulleres peliqueiras, falamos eso dos anos 60 do século pasado. Unha das ideas principales é que era algo que estaba pensado pa homes, por cousas, porque así o quixo Dios, porque así, por temas de naturaleza, bueno, un argumento que se ve na maioría deste tipo de
de situacións e que sempre foi así e así tiña que ser de unha cousa pensada pa homes. Máis argumentos que se ven. O peliqueiro é unha figura de autoridade, completamente. Estas máscaras, estes personaxes no Entroido poden ter diferentes dinámicas, hai personaxes que son burlescos, que se meten ca xente. O peliqueiro é unha figura fustigadora, unha figura de autoridade. Entón, non é difícil relacionar esta idea de forza, de imporse, de ser autoritarios ca masculinidade. Eu creo que ese é un motivo que sustenta moito isto de por que non había peliqueiras. Porque se logo imos a outras zonas, como por exemplo Maceda, si encontramos outros argumentos, e isto sí que pasa, de que tamén hai menos mulleres que visten o traxe de felo que homes, pero non se nota tanto, na miña opinión. Non hai un cálculo cualitativo, evidentemente, son todo impresións, pero non se ve tanto. Eu creo que é tamén por eso, porque os felos teñen unha figura moito máis burlesca, inda que na forma sexa moi, moi, moi parecido ao peliqueiro, a súa dinámica é diferente. Entón, creo que iso ten moito que ver. Logo tamén, máis cousas. Como sabemos, e isto pasa en todo o mundo e en todas as cousas, que as mulleres suelen estar relegadas a un papel secundario e, sobre todo, a un papel que ten que ver cos preparativos e cos cuidados. O Entroido non é unha festa que nazca aleatoriamente, polo menos agora mismo, é unha cosa que se planea e que necesita moita, moita, moita preparación. É unha serie de días nos que as portas da casa están completamente abertas a quen queira vir, nos que hai mesas cheas de xente que vai a comer. Entón, ten que haber comida preparada ou ten que haber alguén que prepare esa comida. E quen é normalmente as persoas que se encargan destes traballos manuais referidos á costura e perdón, acabo de desviarme un montón. As mulleres son as que normalmente se encargan deste papel da casa, de facer a comida, de limpiar a casa tamén para que a xente que veña se encontre limpia, de lavar a roupa. Ao final, durante o Entroido estás manchando roupa ca terra, ca fariña e ca cinza que tamén se tira a ceniza. Esa roupa hai que lavala, evidentemente. Entón, son elas as que se encargan maioritariamente de preparar esa faceta máis caseira do Entroido. Preparan potas enteiras de cocido, de caldo, e conxélallas enteiras, preparan postres e conxélallas enteiros tamén para logo poder disfrutar un pouco do Entroido, pero, como digo, recae nelas. Tamén recae nelas a maioria das veces o cuidado dos nenos. Xa para todo o mundo cambia moito o Entroido cando no caso de que queira e ten fillos ou fillas, pero no caso das mulleres suele ser que son elas as que se encargan de cuidalos, mentres o home é o que ten o papel moito máis de fora. E isto víase moito antes, que as tabernas estaban cheas de homes, as ceas estaban cheas de homes, pero as mulleres non. A min teñenme contado, por exemplo, ceas que se organizaban no Entroido para comer cordeiro, calquera cousa, que en algún sitio non se permitía que foran as mulleres. Noutros sí, noutros estaban tanto invitados mulleres como nenos, pero había sitios que era unha cousa exclusivamente dos homes. Entón, é moi difícil levar as dúas cousas. É moi difícil, se non imposible, pôr o peliqueiro e ao mesmo tempo levar unha casa no Entroido. Eu sempre fui un pouco consciente desto, pero sobre todo este ano, que o día seguinte de ter a roupa toda manchada tiña limpia porque a miña mãe a limpiara. E eu pensaba, se a miña mãe non limpiara esta roupa, perdón, se a miña mãe non fixera esta comida, eu non podía pôr o peliqueiro, porque tería que estar moito máis tempo na casa preparando este tipo de cousas. Logo, no respecto ao traxe, que foi onde me desviei completamente antes, o traxe, como dixen, está completamente feito a mao. Son as mulleres normalmente as que levan este tema das telas, da costura, de feito é un oficio que se ensinaba moito ás mulleres. É paradoxo, supoño, que sexan elas as que fan o traxe e logo que non o vestiran. Hai moitas mulleres que fixeron unha cantidade inxente de traxes na súa vida, pero que nunca o puxeron. Eso, a min, personalmente,
pareceme moi forte, dame moita pena que sexas capaz de facer esta obra maestra, porque é completamente unha obra maestra, unha obra de arte, isto todo feito a man, e que nunca sentiras o que levalo posto. É increíble. E sí que se nota moito este servo, estas dinámicas de xénero, porque a careta que a que vemos aí, que está feita, como dixen antes, de madeira e de lata, fan os homes. Non se coñece, polo menos en Laza, de momento, ninguna muller que fixera unha careta. Que a pintara así, poucas. Pero que a fixera, non. É un traballo máis relacionado ca madeira, que estivo tamén sempre relacionado co xénero masculino. Entón, non é cousa tan simple como é, bueno, é moi complexa, pero quero dicir que a simple vista non reparas de tipo de cousas, solo con esta foto podemos ver un sesgo de xénero moi consolidado e moi importante. Entón, xa hai homes que fan o peliqueiro, teño visto, pero tamén me gustaría ver a mulleres que fixeran a careta. Bueno, este é un pouco o contexto, un pouco as teorías, as explicacións, podo falar un pouco co que dixen antes de por que penso que enlaza ese arraigo tanto a cultura do Entroido. Eu penso que é por un papel moi importante que é o papel do xuíz. Antes estaba moi mal visto que homes relacionábase o Entroido era para homes solteiros, cando casaban deixaban unha participación activa no Entroido. Agora non é tanto así, pero sí que é verdade que un pouco interiorizado sí que está isto de que chega unha edad na que xa o Entroido non o ves activamente, sino que o ves desde o outro lado da pantalla, digamos. É importante recalcar tamén que, sobre todo de cara a xente que igual está escoitando que non fora nunca e que lle pica un pouco a curiosidade e quere ir, o Entroido non é un espectáculo que ti poidas ver dende unha butaca. O Entroido non é unha obra de teatro. O Entroido é inmersivo. Ti, se vas a ver o Entroido, é imposible, xeográficamente, por todo, que non vayas a participar, vas a ser partícipe. Entón, tamén é importante ir con esta mentalidade de que vas a estar dentro do Entroido. Sí que é verdade que hai moitas formas de estar dentro do Entroido. Non podes escapar, pero podes decidir hasta que nivel te involucras. Entón, vese moito a xente que sí que tuvo unha participación moi activa, que puxo o peliqueiro, que participou en facer carrozas, bueno, que viviu o seu Entroido, pero que chegando a unha idade deixou esa actividade é máis un espectador dentro da inmersión, un xuíz. Eu creo que son os responsables de que esa tradición se manteña tanto, de que esas formas, porque ao final no Entroido, sobre todo na figura do peliqueiro, na súa actividade, hai normas moi concretas que ten que seguir. O peliqueiro, perdón, non pode sentarse, o peliqueiro non pode camiñar, normalmente, o peliqueiro corre, corre ou está quieto. É verdade que este tipo de normas foron cambiando, contaban algún de Risco, Bouzo Abrei, contaban que os peliqueiros non falaban, non quitaban a careta, incluso o meu pai me contaba que non quitaba a careta a non ser que estuvera dentro dun bar ou dunha casa. Isto agora cambiou, pouco a pouco, evidentemente, pois vanse perdendo, vanse redactando este tipo de normas. Pero conserváronse moito e está moi arraigada a idea de facer ben o peliqueiro, porque o peliqueiro se o faz, telo que facer ben porque representas moitísimo. Incluso hai moita xente que non pon o peliqueiro porque ten medo a non facelo ben. É moi certo, ou xente que non o fai ben e decide non polo. Entón, eu creo que iso é por ese xuiz, porque tamén no contexto de que é unha aldea medianamente pequena, que nos conocemos un pouco todos, non vai haber reparo en que se ti estás facendo calquera cousa mal, veña unha persoa que, na que non teñas tato, non a conozcas moito, simplemente coñece os teus pais, que veña a ti onde che diga estás facendo isto mal, faino ben. Ou se estás dando moito espectáculo, vai pa casa. Isto pasa, e isto noutros contextos nos que se masificou moito máis, é bastante máis inviable que calquera persona que non te coñece veña a ti e che diga sentenciosamente que estás facendo algo mal. Entón, eu creo que este xuiz é moi relevante neste tema de por que se conservou tanto a tradición.
e tamén polo contexto, o contexto deso, dunha aldea pequena, favoreceu no moito. Por iso, a veces a masificación neste tipo de cousas é moi complicada de sobrelevar. É certo que estamos nun mundo globalizado, pero, bueno, atenta un pouco contra os principios do Entroido por e para o pobo. De feito, a maioría das cousas do Entroido están pensadas po pobo e quen sexa da fora non as vai a entender. Por exemplo, ali temos unha cousa moi interesante desde o punto de vista máis lingüístico, que é o Testamento do Burro. É un sermón, unha serie de coplas que recollen o que pasou no pobo durante ese ano. Isto ímolo ver tamén en Portugal e en moitas zonas de Galicia e da Península Ibérica. Isto facíase porque no contexto dunha aldea tan pequena, tan restrictiva, con unhas normas sociales tan estrictas, había moitos problemas entre a xente. Entón, con esta sátira, porque son unhas coplas moi satíricas, criticaba ou expuña os defectos da xente. Entón, esa persona elexida, ese testamenteiro que realiza e lee esas coplas en público, vai recollendo estas cousas e, como digo, vai manifestando en público, vai xulgando incluso en público, pero vai limando esas asperezas que se podían formar nese contexto tan restrictivo socialmente. Iso favorecía que durante o resto do ano fora cordial, porque tamén como durante o Entroido hai moito esta idea de que non te podes enfadar, de que son cousas do Entroido, esta sátira e demais, pois estaba tamén moi mal visto que te enfadases se salías mencionado no testamento. E iso servía para limar este tipo de asperezas. Entón, evidentemente podes escutar o testamento, pero non o vas a entender, porque van falar de xente que non coñeces, van falar de eventos que pasaron dos que non tes nin idea, e vai haber un montón de xogos de palabras e de retranca que non vas a entender. Bueno, podo falar un pouco tamén máis da parte da investigación, sobre todo, non sei, por exemplo, a selección de participantes. Isto supoño que irá variando, estou bastante segura de que irá variando a medida que vayamos recolectando máis entrevistas e máis datos. Agora mesmo non estamos establecendo ningún tipo de parámetro. Estamos entrevistando tanto a mulleres peliqueiras, mulleres que non puxeron o peliqueiro, homes que puxeron o peliqueiro, homes que non, persoas que participaron activamente, antropólogos e demais, para coñecer un pouco tamén a súa visión. Entendo que nos vai quedar algo moi grande que vai ser imposible de analizar. Entón, supoño que faremos unha selección. Non sei onde acabará esa selección, se será só a peliqueiras, se será só a mulleres, só a peliqueiras homes e mulleres. Non o sei. Non sei se ti queres comentar algo desta primeira parte de exposición, alguma pregunta? Não sei se você quer que eu deixe para o final, mas fiz aqui algumas anotações. Como você quiser. Se você quiser continuar falando para eu não te interromper, tudo bem. No final a gente pode fazer as perguntas, como você quiser. Bueno, podo mencionar o tema da asociación e logo, se queres, pasamos a eso. Bueno, Perfeito. como dixen antes, non podemos nin queremos facer isto solas, entón estamos creando a asociación a Peliqueira. Esta asociación ten como principais obxectivos, a parte da investigación, a divulgación en situacións como estas, como dixen antes, e tamén a recolleita. Estáse facendo moi complicado recoller biografía sobre esta festividade, porque hai casos moi simples nos que o libro que recolles ou non sei, calquera cousa ten o nome de Entroido ou Carnaval en Galicia, é moi fácil de encontrar, pero teñenme pasado de libros que non teñen absolutamente nada que ver con Entroido, que de repente hai un capítulo que conta algo superinteresante. E claro, tamén por esta extensión tan grande que hai de que isto hai por todo o mundo, pois dáse me facendo moi complicado. Como me gustaría que isto se estudase máis,
gustaríame poder facer ou participar ou polo menos incentivar a que se fixera algún tipo de, non sei, corpus, plataforma ou calquera cousa que recollese este tipo de información e que fose moito máis fácil a persoas que máis tarde queiran investigar ou coñecer máis sobre eso, que o teñan aí con ese acceso. Ese é un dos obxectivos que temos, que nos gustaría ter. Outros máis concretos tamén sería ofrecer un espazo seguro para as mulleres, tanto de Laza como de outras zonas. Estamos chegando, desde que abrimos as redes sociais, estamos chegando testimonios preciosos de mulleres que comentan que na súa zona lle pasou isto, ou queren deixarnos a súa opinión sobre algo. Entón, creo que ter un espazo no que falar destas cousas e, sobre todo, por encima da mesa isto é un paso adiante moi grande, porque cando eu empecé a facerme estas preguntas, nunca antes falar disto con ninguén. Nunca antes estivera nunha mesa e escoitara este debate, ou escoitara estas cuestións que agora expuxen, o do traxe, o dos preparativos, o dos menos e demais. E iso é moi curioso. Entón, eu, incluso no momento no que un pouco empecé, que iso tiña 15 anos, foi dunha forma moi orgánica e cheguei incluso a preguntarme se isto non estaría todo na miña cabeza ou non sería só a miña experiencia persoal e estaría equivocándome. Tive un pouco sentime moi impostora nese sentido. E foi grazas a mulleres que contactaron comigo e me dixeron que a eles tamén lles pasou isto e me contaron a súa historia ou me dixeron acórdate de falar de isto. Teño un montón de mensaxes de ese tipo e por unha parte triste que pase tanto, pero por outra parte síntome moi sostida. Esa é unha das razóns polas que digo que non podo e non podemos e non queremos facelo solas, porque inda que sexa máis un pouco a cara pública desto, detrás miña hai moitísimas mulleres que sin elas eu non estaría aquí, non podería estar aquí, porque é un camiño duro no que reflexionas, no que te tes que enfrontar tamén a xente que non o ve así, que tuvo unha experiencia diferente e que pode pensar que en todas as casas foi igual e que veñan elas por detrás a sosterme e a dicirme sabemos que estás falando por moitas, porque, como digo, non imos encontrar unha resposta xénera, pero sí unhas tendencias. E as tendencias son claras, son visibles e son moi argumentables. Entón, gustaríame que isto seguira sendo así, que isto seguira sendo un espazo seguro para mulleres de todo o mundo que quixeran comentar estas cousas. Gustaríanos darlle voz a todas elas a través das redes ou a través da investigación ou como colaboradoras ou como que queiran. Ese é un dos principais obxectivos desta investigación e deste espazo. É algo que vai estar firmado por moitas, a verdade. E logo tamén gustaríanos promover unha narrativa diversa neste sentido. É difícil porque está moi arraigado estes conceptos, pero é unha das preguntas da entrevista de feito, porque claro, o peliqueiro dinos que se preguntamos que non é algo que teña xénero, porque está por encima de todas estas etiquetas que hoxe en día temos. Pero é o peliqueiro. Entón preguntamos nas entrevistas se lles parecería ben que se diga a peliqueira, no sentido de poño o traxe do peliqueiro ou poño a traxe da peliqueira. A maioría das respostas son negativas. Son que non lles gustaría que se dixera eso. Non obstante, se preguntamos, por exemplo, se eu fose home diría eu son peliqueiro, poño o traxe do peliqueiro e son peliqueiro. No meu caso personal, no que son muller, eu digo eu poño o traxe do peliqueiro, pero eu son peliqueira. De feito, levo yo tatuado, porque eu son peliqueira. Isto, hai xente a que non lle parece ben, que pensan que as mulleres deberíamos decir son peliqueiro tamén, pero a maioría da xente sí que lle parece ben que sexan peliqueiras e que se diga que hai peliqueiros e que hai peliqueiras.
Entón, esta é a narrativa diversa. Na miña opinión persoal, bueno, ainda non a discurren ningún motivos un pouco máis lingüísticos ou antropolóxicos, pero o peliqueiro é o peliqueiro, que, como decimos, é algo que non ten xénero. De feito, nunha das charlas as que funde Rafael Quintía, gustoume moito unha cousa que comentou, que foi que este tipo de personaxes son o que se lle chama, que hai en todas as culturas, o andróxino sagrado, que para min define perfectamente, porque, como vistes antes na foto, o peliqueiro ten características que se poden asociar estereotípicamente co femenino, pero tamén outras que se asocian co masculino. Por exemplo, xa centrándonos na careta, ten bigotes, pero ten as meixeras pintadas, ten os bizos pintados de roxo. O traxe en sí que leva unha chaqueta e un pantalón, pero leva ligas, leva medias. Son este tipo de cousas que non saberías moi ben onde encadralo. Entón, na miña opinión persoal, evidentemente vexo ben o de dicir que eu son peliqueira, pero non me parece mal dicir o peliqueiro, porque non creo que leve consigo ningún xénero. E, sobre todo, sustentóme tamén en que hai outras figuras equiparables noutras zonas que, como digo, tampouco teñen xénero, pero que son, por exemplo, a máscara. Quero dicir, hoxe en día non diría que ten esa connotación, pero sí, na miña opinión personal, o de que son peliqueira, por suposto. Outra das motivacións e dos obxectivos desta asociación e desta investigación é expor por sobre a mesa, a parte deste papel máis invisible das mulleres, unha serie de desafíos aos que se teñen que enfrentar as mulleres que visten o peliqueiro. O traxe, se podes volver a por a foto, así igual me ubico mellor, perdón. O traxe vai completamente cosido a ti, quero dicir, ti non podes pôr isto e volver a quitalo cando queiras. O proceso de pôr o traxe é colocar as medias, colocar a camisa e unha camiseta interior, por encima colocarás o pantalón e iso verde que se ve atado a miña cintura é unha faixa moi longa que vai completamente enrolada o meu corpo. E iso vai cosido na parte de abaixo o pantalón. Entón, iso non o podes quitar. Logo por encima pos os complementos e iso non o podes quitar. E que pasa? Que o pantalón ten unha petrina, unha abertura, e os homes o que fan é facerlle un buraco nas medias e na súa roupa interior para poder mexar. Co peliqueiro podemos estar moitas horas postos. O que aguante o corpo, pero teño estado 9 horas con el posto. 9 horas nas que, como digo, estás correndo e tes que beber auga, porque senón desmayaste. E non podes mexar. As mulleres de momento non temos ninguna forma pola que podamos mexar. Entón, é complicado, é algo que tes moito na cabeza, sobre todo cando vas polas casas saudando a xente, que sempre che teñen preparado licores, viño, auga, comida, o que queiras, porque é un orgullo para eles tamén. Tes que estar pensando en que non podes beber tampouco demasiado, porque non podes mexar, porque se tes ganas de mexar tes que quitar o peliqueiro e irte pa casa, pero tes que beber algo, tes que comer algo, porque senón vas a deshidratarte completamente. Entón é algo que temos moito na cabeza, é un inconveniente, sin dúbida, e o vexo sobre todo nas nenas, porque eu pode que xa vaya moi concienciada e demais, pero as nenas costalles moito que aguantar, entón moitas delas acaban quitándolle porque teñen ganas de mexar. E máis cousas, por exemplo, a faixa, o facela, o ir tan apretado ao corpo, suele apretar moito no pantalón. O pantalón hai un patrón máis ou menos estándar que se foi compartindo pola zona de Laza, porque ao final quen fai estes traxes é xente dali, xente de normal, aboas, nais e tal.
Entón, foron compartindo ese patrón. Cando a miña nai me fixo o pantalón con ese patrón que lle prestaron por primeira vez, dímonos conta de que eu, cando quitaba a faixa e quitaba o pantalón, tiña hematomas ao lado das cadeiras. E preguntámonos por que era, porque o meu irmão iso non lle pasaba. E dímonos conta de que o pantalón, como non se axustaba á miña forma, que además é unha forma que estereotipicamente as mulleres solemos ter, de máis caderas e a cintura máis acentuada, pois facíame unha doblez e acababa coméndome, literalmente. Era porque o patrón non se axustaba ao corpo das mulleres. E o que fixo a miña mãe foi adaptar o patrón, adaptar o pantalón ao meu corpo. Entón, agora non me fai dano. Por exemplo, a faixa tamén ten unhas certas medidas, hai nas máis grandes, máis anchas e máis pequenas, porque ten que irche por debaixo do peito. Entón, claro, a medida que vas crecendo vas pondo unhas faixas moito máis grandes. Que pasa? Que o xénero masculino, normalmente, ten unha cousa que son os peitos, que están aí, e que non están elevados normalmente quietos e estáticos, senón que son espíritos normales que normalmente pues, están caídos, teñen gravedade e están no teu corpo. Entón, cando vas a comprar unha faixa, necesitas unha moito máis pequena da que che correspondería por idade e por altura, para que non che vaya por encima dos peitos, porque senón sería incómodo, mal visto e de todo. E tamén pasado de ir a comprar a faixa que decide tal, pois quero a de 24 centímetros. E que me dixera, pero esa é pa nenos. E eu, non é pa nenos, tamén é pa mulleres que teñen peitos e que non poden por unha faixa por enriba dela. Bueno, estas son unhas cuestións que a min que me gusta problematizar e que me gusta pôr enriba da mesa porque a xente non se dá conta, porque a simple vista, se non che conto, non te das conta. Por exemplo, igual alguén o pensou ou non, pero que pasa se unha muller ten a regla durante os días do entroido e quere pôr o peliqueiro? Porque non podes quitalo, non podes ir ao baño a cambiarte. Entón, é complicado. A min pasoume unha vez e teño sorte de que teño unha familia que me apoia completamente e que me levou a casa, me desvestiu enteira, fun ao baño e me volveu a desvestir enteira. Que en total pode ser todo ese proceso 2 horas, tranquilamente, polo capricho dunha nena, quero decir. E como digo, estes son os inconvenientes que ten o traxe que a simple vista non se ven e que incluso a xente de Lazo, a xente que está en constante contacto co personaxe, que non o sabe, que non se dá conta. E incluso este ano me pasou que indo polas casas me ofrecían, non podo beber, porque non podo mexar. E dicía, non podes mexar? E non se daban conta. Entonces, poderase facer algo con respecto a isto? Esa tampouco é unha das preguntas de investigación, porque evidentemente hai moita xente que lle parece mal modificar o traxe. E poderase facer algo? Pois non o sei. Non sei se alguén lle porá botós ou lle porá unha cremallera e se poda modificar, pero tampouco é ese o asunto. O asunto principal non é un debate entre se pode modificar o traxe ou non. O asunto principal é que, polo menos, partimos da base de que se coñeza este problema e que se teña en conta. É un argumento que sustenta a idea de que o peliqueiro está pensado para homes, non para mulleres. Ainda que, despois, como digo, non hai ningún tipo de diferencia en que isto o vista un home ou unha muller. Entón, eu creo que son todos estes un pouco os motivos e, sobre todo, a idea de que é para homes e moitos comentarios feos que poden escoitar as rapazas que, sendo pequenas, o poñen e pouco a pouco vayan deixando de polo e nos encontramos con tan poucas mulleres peliqueiras adultas. Hai anécdotas e relatos de vida dende os máis graves e máis impactantes de que o avó diga que na súa casa nunca vai haber unha peliqueira mentre el viva, e hai comentarios moito máis sutís, evidentemente, pero que quedan dentro de ti. E que se xa, como dixen antes, facer o peliqueiro ten que facerse ben, e temos moito esta idea de facelo ben, pois sinto que nós as mulleres que indo temos máis porque indo temos que demostrar que as mulleres tamén o poden facer ben. E sobre todo que é algo que, como nunca se esperou das mulleres, non foi algo que se asociase con elas, este papel de xuíz e tamén a sociedade en general non incide tanto neles como incide nos homes.
un bo peliqueiro que se diga é aquel que está moitas horas con el posto, que corre moito, que o pon todos os días que se pode e demais. Entón, se un peliqueiro de repente aparece ali públicamente na praza e non está vestido de paisano, de normal, non leva o peliqueiro posto, seguro que hai alguén que lle dice elo, por que quitaches o peliqueiro? Non aguantabas máis con el? Pero que o faga unha muller non lle sorprende tanto. Entón, todos esta amálgama de cousas, de estereotipos, de problemas físicos, de falta de referentes, sobre todo a falta de presión por parte da sociedade do xuiz, eu creo que é o cúmulo no que desemboca que haxa tan poucas peliqueiras, a verdade. Pero, bueno, a tendencia é boa. A tendencia é boa e hai naceron moitas peliqueiras, como digo eu, estes últimos anos, é algo que me satisface moito, me orgullece moito que a raíz de estas cousas que eu as vexo como cousas pequenas, pero que son moito para moita xente. Hai moitas rapazas que simplemente con ver algunha peliqueira correr despertou nelas ese interese, viron unha referente e animáronse a polo. Entón, gracias a isto, a esta tendencia vai facendo un efecto dominó moitas máis mulleres están pondo, moitas máis rapaces están nacendo como peliqueiras. Bueno, aquí podo acabar o meu monólogo e dar paso, se queres, os comentarios ou as cuestións ou os apuntes que ti queres. Noa, primeiramente eu queria te dar os parabéns, porque a sua pesquisa é mais do que interessante, eu acho que é muito pertinente. Acho que ela toca em questões muito cruciais para a cultura galega, né? Sobretudo esse ano, em que a gente vai falar muito de tradição, mudar a tradição, a falta de consenso, as polêmicas por trás dessas questões, que já estão muito arraigadas na cultura. Parece que é un ano perfecto para visibilizar as mulleres na tradición. Efetivamente. E assim, foi um prazer te escutar. Eu achei que foi uma aula. E a minha única mágoa é que eu tenho conhecimentos tão limitados sobre antroido, porque você é uma pessoa de muito peso nesse assunto. E eu fico muito, muito contente de ter você aqui na nossa associação hoje, nos encontros da IEG. Eu sou brasileira e supostamente deveria amar muito o carnaval, não é o caso, né? Já foi muito de participar das festas, mas o carnaval galego é tão diferente que sempre foi um ponto de curiosidade. Ainda que eu não conheça muito, eu tive contato, na verdade, com a pesquisa do Pedro Bassalo, não sei se você conhece, para mim também é uma grande referência, assim como você, né, nos estudos sobre o carnaval galego. E eu fiz algumas anotações, mas no caso da minha própria ignorância, que eu vou ter o prazer aqui de sair um pouquinho menos ignorante dessa aula, porque foi uma aula que você deu aqui hoje. Primeiro, você comentou sobre não ser muito comum, né, antes da década de 60, as peliqueiras mulheres, e eu acho curiosíssimo esses personagens do Entroido, porque nós não temos, acredito que no Brasil nós tínhamos alguns, mas eles foram se perdendo ou ficando politicamente incorretos, e eu só lembro de uma personagem, você me corrija se eu estiver errada, que é feminina, que é a Dama, do Carnaval, não é? Não conheço ninguém. Não, bom, eu uma vez me deparei com esse personagem também do Carnaval. Existe algum personagem entre esses das zonas que seja feminino ou que as mulheres tenham mais abertura ou nenhum? Sí, de feito existen as madamas que eu coñezo polo menos. Ai, era madamas, eu que me equivoquei na palavra. Sí, era. São essas. Pois mira que ben que concretamos. Pois sí, claro, hai unha cousa que me dá rabia que como sempre vivo o meu entroido non podo ir a outros, non? Porque coinciden as datas. Entón nunca as vin, salvo algunha destas mascaradas ou festivais que fan. Pero sí, aí polo que teño entendido os homes vístense dunha forma e as mulleres doutras. E haina non só haina en diferentes formas, quer dicir, era polo que teño entendido, polo que eu penso, un traxe que se solían pôr as mulleres no entroido. Na nosa zona, iso descubrino hai pouco, gracias a miña cuñada que quixo recuperalo na súa zona cerca de Laza e se vestiu este ano un pouco o que lle contaba
a súa avó de como se vestía ela. Sí que me parece algo moi bonito. É un personaxe, polo que entendo, só femenino. É moi bonito de recuperar, además visualmente precioso. E é curioso para nós, né? Porque eu não vou generalizar. Toda vez que eu falo desde do meu lugar de brasileira, eu digo que Brasil você quer saber, de que português brasileiro você quer saber, porque o Brasil é imenso. Então, os carnavais são muito distintos. Mas eu vou falar como uma carioca, né? Eu sou do Rio de Janeiro. A gente tem um protagonismo da mulher que não necessariamente é positivo, porque a gente tem, na verdade, uma sexualização das mulheres no carnaval, uma objetificação do corpo feminino, que é bem distinto da questão do carnaval, bom, do entroido galego. E achei muito curioso esse finalzinho assim, da sua intervenção sobre essa roupa ela não estar adaptada anatomicamente ao corpo feminino. E já querendo trazer um tema que talvez seja polêmico, e a gente pode ver por onde a gente vai se mover nesse tema, se você percebe que existe abertura, pelo visto nas pesquisas não, né? Mas sobre essa tradição e mudança, reinventar a tradição ou revisitar, no sentido de revisar essa tradição. Né? E qual é a sua opinião em relação a isso? Né? Se há abertura para essas mudanças, se não, ou são essas concessões né, das pessoas te ajudarem a tirar o traje para que isso se torne mais palatável, né, mais agradável até para quem está usando, porque eu sou do folclore galego e as roupas realmente são um pouco incômodas, né, muitas camadas, as roupas são muito pesadas, e para nós que somos aqui do Brasil, são roupas, né, ainda tem a questão do calor, né, os tecidos são muito grossos, né? Então esquentam bastante. Mas como você vê essa questão da tradição da mudança, né? A gente tem visto muito isso no baile em relação às posturas dos braços, ao guia, à formação das parelhas, das fileiras. Você vê isso possível dentro do entroido ou ainda é um terreno que dispõe de pouco diálogo em relação a isso? Eu penso que en xeral dentro de Laza a percepción de mudar o traxe é negativa. Nas mulleres non, evidentemente. Nas mulleres que lles toca de cerca e que o viven máis persoalmente, evidentemente parecelles ben e parecelles necesario. Eu creo que é difícil por o límite entre que modifícase que non nun traxe tradicional e regional. Pero tamén hai unha cousa que me gustaría dicir, é que a xente pensa que tal e como vemos hoxe foi sempre. Eso non é así. O traxe do peliqueiro ten a historia contada. Foi mudando moitísimo durante o tempo. Antes era o que se podía. Hai fotos de homes que ahora teñen 50 anos que cando poñen de pequenos casi non reconoces que sexa un peliqueiro. Entón, creo que debemos baixar o traxe actual dese podio no que está de sempre foi así, porque non é verdade. E partindo desta base, evidentemente, o traxe é incómodo, o traxe que ten que ser así, pois sí, pois aguantas e xa está. Pero hai outro tipo de cousas que non son necesarias e que non afectan en nada. Porque se o pantalón ten unha abertura por diante para que os poidan mexar os homes, por que non pode ter unha abertura por detrás para que vexan as mulleres? Exactamente o mismo. O patrón, a miña nai adaptou o patrón, que é outra cousa que naide se vai dar conta de que ten unha cremallera entre as pernas. Naide se vai dar conta. Se non é visible, eu non lle vexo ningún tipo de problema. Como decía, o patrón, a miña nai adoptouno, o meu corpo. Pois o meu pantalón, o lado do pantalón do meu irmán, o do meu irmán en recto, o meu ten a figura. Habría xente que lle parecería mal que cambiase o patrón. E non se nota. Cando me ves a min vestida non se nota. O único que se nota é que vou moito máis cómoda e eu non levo sangre aquí de lado. Entón, cousas así que fomentan que o peliqueiro este cómodo, que se poida centrar no que realmente importa, que é en disfrutalo e facelo ben, e que non son visibles, eu non lle vexo ningún tipo de problema. É verdade. Isso é muito curioso.
E quando você comentou sobre a questão do carnaval, do preparo desse lugar da mulher, até na elaboração dos trajes, das roupas, me lembrou muito essas mulheres invisibilizadas nos barracões do carnaval aqui no Rio de Janeiro, desses que vocês veem nos desfiles, né, na televisão. Quantas mulheres não participam daquela atividade, não desfilam, não estão na mídia, não têm seus nomes divulgados, mas sem elas o carnaval também não existe, né? Porque eu comentei desse lugar objetificado da mulher, mas essa mulher também está dentro desses barracões, que é como nós chamamos esses ateliês, né, que funcionam o ano inteiro para que o carnaval de fato funcione. Eu vou dar uma olhadinha aqui no chat. Temos um comentário da Tchus Lama, que diz, exato, a tradição muda e se constrói em cada época. E aí você... Pode uma mudança aí para que se possa fazer o xixi, né, e essas necessidades para aguentar tantas horas, que eu não me dava conta de que eram tantas horas com o traje de peliqueira. Obrigada, Tchus, pelo comentário. Não sei se há mais algum comentário. Quem está por trás fazendo apoio técnico é o presidente da associação, João Alagares. Então, vou dar só uns minutinhos para ver se tem mais algum comentário. Não sei se você gostaria de falar mais alguma coisa, Noah, algo que te ocorreu agora, ou, bom, não sei, deixar talvez um recado para que a gente siga as páginas da Peliqueira, para continuar acompanhando o seu projeto. Sí, a asociación que estive mencionando durante esta conversa ten redes sociales recién abertas, chamase no Instagram a Peliqueira, así mesmo, no Facebook tamén, a Peliqueira, é unha páxina, tamén temos TikTok, na que ali non ten moito éxito a verdade. Podedes seguila, iremos pouco a pouco subindo pequenas cousas desta recollita de entrevistas tan interesante que fixemos, iremos facendo divulgación, creando este espacio seguro para as mulleres, dándolle voz e demais, pois, se vos interesa, animamos a seguirnos nas redes, sobre todo a que nos faledes. Sen ningún tipo de reparo nin calquera tipo de cousa, quero dicir, estamos completamente abertas a todo, a comentarios bons e a comentarios malos. Tamén hai comentarios malos, aceptámolos e entendémolos perfectamente, debatiremos sobre eles e exporemos a nosa perspectiva, os argumentos ou o que sexa necesario. Isto é algo que ven da man da investigación e da divulgación, non é preocupante. Entón, non teñades reparo en abrirvos, contar calquer tipo de experiencia, e como digo, estamos abertas a todo, e isto inclui propostas. Encantaríanos escoitar propostas de xente, pois eu tal, e gustaríame que fixerades isto, ou calquera tipo de cousa. Gustaríame que contarades a miña historia, pois adiante, contarémola. Gustaría calquera cousa, de verdade, estamos completamente abertas tamén a compartir material audiovisual, teño unha foto de non sei quen e queres compartilo, non só de Laza, pero de calquera parte do mundo, de calquera entroido, de calquera festividade, é todo coñecemento, son cousas que na miña opinión tes que aprender da man da xente, esta parte máis cultural e máis tradicional, terás que aprender da man da xente, porque podes ler moitos libros de antropólogos que recolleron, e podes moitas cousas, pero hasta que che fale alguén, de verdade, e che conte de verdade, poder falar con el. Entón, de calquera cousa, encantaríanos escoitar testimonios, falar con xentes, a min encanta tamén falar con xente, escoitar a xente tamén, así que é un espacio aberto para todos e para todas. Perfeito, assim como também foi um prazer te escutar. Agradeço a Xoan também, que colocou o link da Peliqueira. Nós vamos divulgar também nas nossas redes sociais, para que vocês possam acompanhar também o trabalho da Noah. A Tio está celebrando a sessão, te agradecendo também ali nos comentários. Noah, em nome de toda a associação e do João Alagares, que está aqui, né, nos bastidores, eu agradeço o seu tempo, a sua disponibilidade de poder compartilhar conosco o seu trabalho, muito ânimo para, né, para continuar a pesquisa, porque seguramente o que você vai encontrar no final é muito êxito, porque é muito importante o que você tem feito. Obrigada, de verdade. E agradeço novamente ao Instituto da Língua Galega por ter feito essa divulgação, que foi assim que a gente conseguiu se conectar também. Sí, eu reitero o agradecemento ao Instituto da Língua Galega e
tamén a vos, a toda a asociación por confiar en nós e por darnos este espazo, porque como dixen xa non sei quantas veces durante esta conversa, nin podemos nin queremos facelo sola. E se isto funciona, isto ten a visibilidade, grazas a xente como a vos, a xente como Ilka, a xente particular que comparte e reflexiona sobre isto e consigue que chegue agora a ouvidos internacionais, si é. Así que moitísimas gracias por este espazo. A verdade é que a Noa de 15 anos que empezou con isto facendo un poema, non imaginaría nunca que iba a estar aquí nesta plataforma, é moi emocionante para min a nivel personal. E para nós também, para isso estamos. Agradeço a todos e todas que acompanharam ao vivo, aos comentários, aos likes, né, às pessoas que nos seguiram nessa última semana por conta da divulgação do trabalho da NOA. Lembrando que os encontros da IEG acontecem, em teoria, né, de maneira quinzenal, mas por conta da agenda corrida de todos, né, nós, infelizmente, às vezes não consegue manter essa periodicidade, mas estamos mantendo 2 encontros por mês. Então a gente se vê no próximo, que já tem data, mas eu vou postar no Instagram mais tarde. Sigam as nossas redes sociais, também temos Instagram, Facebook, TikTok, e também o nosso site oficial, caso vocês queiram se tornar sócios e sócias da associação. E como eu sempre digo, né, nos vemos em 2027 no Rio de Janeiro, que é quando estamos esperando todos vocês. Muito obrigada, Noa. Obrigada, e aos ouvintes tamén. Moito obrigada. Foi un prazer.